Esa xente bota escollidos cociñeiros. Cuanta cousa lles vai mal, a nos vai nos mal primeiro. Levan-nos os ingredientes para facer o seu menú. Era ben millor mandalos a tomar un vermú. Xente bota, xente bota. Vos non vedes xente bota, xente bota. Vexo xente bota saindo da cociña, os que din que somos nós as aves de rapiña. Levan-nos os ingredientes para facer o seu menú. Era ben millor mandalos a tomar un vermú. Xente bota.